chan polvorento, de rostro mourisco, os fillos do vento, sempre envexoso dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos dos fortes galegos. Barreran os límites do pobo galego, os fillos de luxo, os lazos rompendo, borraran os nomes dos partidos mais non borraron a fala, mais non borraron o xenio, mais non borraron o espírito dos fortes galegos. Os fillos escuros do chan polvorento, de rostro mourisco os fillos do vento, os sempre envexosos dos galegos feitos, borraran os fastos dos fortes galegos. Os feitos borraran dos fillos egresios, dos fillos dos celtas de intrépidos peitos, de envexa movidos borraron os feitos, mais non borraron os fastos dos fortes galegos.
todas e a todos. Apagamos os móviles, por favor, en modo avión, xa sabedes, e ainda así veredes como algún toca. Boas tardes, entonces, a todas e a todos. Imos dar comenzo a cuarta charla deste 12ª xornadas de información sociosanitaria do Concello de Outes. Como sempre, antes de empezar, e que Manolo nos saque as fotos de rigor, xa está para disparar. Eu quería romper o llamado. Agradecer, como sempre, ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Asociación Cultural Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago para que todo isto poda salir medianamente ben. A conferencia de hoxe se titula Plantas medicinais e a vai a dar Paz González López, que é licenciada en Biología e profesora de Biología e Xeoloxía no IES Fontesería de Muros. E, bueno, eu, antes de darle paso xa para empezar a conferencia, eu me metín, como sempre, para investigar este mundo, e a verdade é que me pasou o mismo que cando empecé a informática. Este é un mundo totalmente imposible de abarcar, de verdad, imposible de abarcar. Resumilo en unha charla vai a ser un acto, non digo de heroicidade, pero sí de saber sintetizar e de sí que saber resumir. E seguramente nos van a quedar un montón de cousas que bueno, procuraremos ao largo da charla e do coloquio pois poder resolver. Para min, desde logo, foi unha experiencia tremenda, porque non me imaginaba. Eu sabía que había moita lenda urbana, pero o tema da manzanilla, e o tema do té, e o tema da tila, e o valeriana, pero bueno, a verdade é que hai moita historia importante detrás de todo isto das plantas medicinais. E, sin máis, pois eu xa vos deixo con Paz para que nos fale de plantas medicinais. Moitas gracias a todas e a todos, por suposto. Ben, boas tardes. Bueno, primeiro, eu comentar, eu son bióloga, son licenciada de Biología, son basicamente profesora de Biología, non teño relación co mundo da sanidade, pero, bueno, parece que os biólogos sabemos de todo, non? Entón, pois, propúxome Dios dar esta charla. Eu non son experta en plantas medicinais, probablemente moita xente da que este aquí coñeza moitísimos máis remedios caseiros con plantas do que eu coñezo, pero, bueno, como son bióloga e os biólogos sabemos moito pouco de moitas cousas, moito de nada, pero temos capacidade para buscar información. Entón, o que fixen foi intentar buscar información fiable sobre as plantas medicinais e intentar recopilar. Básicamente, as plantas das que vou falar aquí son plantas das que se sabe con seguridade que teñen algún beneficio terapéutico, vale? Que hai ou ben moitos anos de uso tradicional e, polo tanto, se sabe con seguridade os beneficios que producen, ou porque hai ensaios clínicos, hai estudios científicos que avalan o uso. Despois é un mundo, como decía Dios, amplísimo, e no que hai moita tendencia a exageración, non? A buscar milagros. Milagros hai poucos, non? A medicina tradicional, a farmacia tradicional non cura todo, as plantas medicinais tampouco, non? Vale? Entón, bueno, vou intentar, pois eso, que vexamos primeiro uns conceptos básicos sobre o que son as plantas medicinais, o que son os principios activos que conteñen, basicamente, pois, fontes de información. Como buscar información? Hoxe en día que hai moitísima información, todos dispoñemos de internet, mesmo nos teléfonos móviles podemos buscar información sobre calquera cosa. Hai revistas, programas en que se fala de miles de plantas medicinais e dos seus enormes beneficios. Entón, hai que ser capaces de buscar información que se xa fiable. Entón, bueno, ou polo menos falar de algunha página de internet onde está recollida información que podemos considerar fiable, non? Vale?
Bueno, e sin máis así con esta introducción, pois comento, non? Bueno, tuve algúns problemas técnicos, como sempre, entón ahora o formato eu pretendía ir poñendo un pouco de sorpresa dunha planta e que fora aparecendo a información, pero vai todo amontonado, non me funciona de outra maneira, pero bueno. Bueno, iso que temos aí, non sei se alguén coñece, esa é unha árbore, aquí non é frecuente, nas zonas costeiras é unha árbore máis ben de montaña, é un teixo, non? Vale, eses son os froitos, unha planta moi tóxica, pero, bueno, simboliza un pouquiño a utilización das plantas medicinais. Do teixo, non do que hai aquí, senón dun americano, sácase o taxol, bueno, unha serie de sustancias que se utilizan como antitumorais na quimioterapia, na medicina tradicional. Entón, un pouco para ver que as plantas medicinais fornecen de medicamentos a medicina tradicional. A maior parte dos medicamentos que se utilizan proceden de algún ser vivo, non? De plantas. Logo, bueno, aí ya se modificanse e sintetizanse, pero en realidade proceden das plantas, non? Bueno, este é simplemente un exemplo introductorio e agora non me vai isto. Bueno, xa empezamos cos problemas. No, eso ten. É ao revés. No, está un pouco regresivo. Hai outros que van en centro, debe pasar. Esta é aquí, pero non encende. Bueno, igual, paso así, que non pasa nada. Ai, perdona, paso así que non me importa. Bueno, son os problemas técnicos en Peraí, non é non? É igual, non me importa, como non ten transicións, é igual. Voulle dando as tecas. Bueno, historia moi poquinho, sin entrar en moito detalle, simplemente que, bueno, evidentemente as plantas medicinais foi o primeiro que se utilizou para tratar as enfermidades, entón levan usándose desde hai moitísimo tempo. Ao principio usábanse, pois eso, con criterios máxicos, non? Buscábaselle, pois eso, a planta milagre, non? Relacionados coa religión, pero, bueno, despois empezouse un uso un pouco máis científico, ver ensayo, erro, non probas, a ver se funciona, se non funciona, pois desbotan e buscas outra, non? No mundo occidental, porque no oriental, en Asia, China, Xapón, bueno, un mundo moitísimo máis importante nas plantas medicinais, ten moitísima máis variedade, levan utilizando as que moito máis que nós. No noso mundo, pois, a primeira obra importante é o Dioscórides. O mellor alguén lle sona, porque hasta hai edicións do libro este, o Dioscórides renovado, superbonitas, con as ilustracións de plantas preciosas, na que se fala das principais plantas medicinais. Pois este xa no século I, despois de Cristo, xa recopilou 600 plantas con actividade medicinal e usouse durante moitísimo tempo, non? Vale? Como principal tratado farmacolóxico. Bueno, na segunda metade do século XIX, o sea, hai 2 séculos, xa se empezaron a sacar, a extraer das plantas os principios activos, que son as sustancias que teñen efecto terapéutico, vale? Aquí tedes, seguro que coñecedes, non, sonavos isto. Bueno, un pouco como son profe, pregunto. Isto son as cápsulas do opio, da papoula, somnífero, non? Que é onde se saca o opio. Estos son as flores dos salgueiros. Os salgueiros é unha árbore que coñecedes, bueno, que é unha árbore típica da Ribeira. Salix é o nome científico e do salgueiro obtense o ácido acetil salicílico, a salicilina inicialmente. O ácido acetil salicílico é a aspirina, é un dos medicamentos de máis uso na actualidade, non? Pois se extraese do salgueiro. Esta tamén a coñecedes, este é o estralote, non? Significalis purpúrea. É unha planta silvestre, moi bonita, ademais, bueno, moi frecuente en todas partes, e aí sácase a digitalina, que é unha sustancia que se utiliza para problemas cardíacos, vale?
para o control das arritmias e outros problemas de corazón. Pero esta non se pode utilizar como planta medicinal, vale? Extraese o principio activo e utilízase para fabricar medicamentos. Bueno, en canto se empezaron a aislar, a sacar os principios activos, pois deixaronse de usar as plantas medicinais porque o importante era a sustancia que producía o efecto. Entón abandonouse, non? E ademais iniciouse a síntese, a fabricación de medicamentos en laboratorio, non extraídos de plantas, sino no laboratorio. Entón deixouse un pouco de utilizar plantas medicinais, non? Pero seguiron usando a nivel popular, non? Pois a xente, antes comentaba Gaciño que non hai tanto tempo recordaba que todo o mundo tiña as súas plantas na casa medicinais, unhas para feridas, outras para problemas digestivos. O sea, na medicina popular seguiron usando, pero na medicina, nos médicos, non? Na medicina arreglada non se utiliza. Ata que, na segunda mitad do século pasado, empezou outra vez a resurgir a utilización de plantas medicinais. As principais razóns son esas, porque a poboación empezou a interesarse moitísimo máis polo natural, non? Parecía que no natural hai moita máis, é máis sano, non? E iso sigue sendo así, non? Pensamos que o natural é moito máis sano que o artificial, non? Houve moitos problemas en medicinas que se utilizaron que producían efectos secundarios graves, non? Empezaron a coñecer mellor tamén as plantas e as sustancias que contiñan, non? E a controlarse a calidade desas plantas, a prepararse, non a utilizar a planta directamente, sino a quitar os seus componentes e facer medicinas, comprimidos, cápsulas, o que fora, non? Aumentou a automedicación, a xente empezou a automedicarse moito máis, entón, claro, moito máis fácil, máis vémolo como menos perigoso, cando menos, utilizar unha planta medicinal que unha medicina, non? Vale? E logo, pois, aumentou a esperanza de vida e, polo tanto, moitas enfermidades, a incidencia de moitas enfermidades crónicas asociadas ca vellez, non? Que para moitas delas, pois, os remedios con plantas, pois, son moi eficaces, non? Vale? Bueno, entón, recentemente, volveu a resurdir esa utilización de plantas medicinais. Entón, apareceron, vedes, finais do século XX, no 90, está aí, no 2000, moitas entidades, esta é unha entidade a nivel europeo e esta a nivel español de asociacións, federacións de asociacións que se dedican a fitoterapia, a utilización, a estudio das plantas medicinais e a dar información sobre elas, e a regular e a controlar a seguridade dos produtos que se utilizan, vale? Bueno, esas son os links ás páxinas web que, teñen información interesante, vale? Despois hai unha que veremos a ver se funciona. Non preguntei, hai conexión a internet, non? Sí, bueno, probamos agora. Temos conexión a internet. Sí que antes. Bueno, o que vos decía antes, as fontes de información. Compramos unha revista calquera do corazón e hai un apartado en que veñen remedios saudables para miles de cousas, non? Buscamos información sobre calquera planta medicinal e nos aparecen miles de páxinas onde hai información, entón hai que saber un pouquiño cales son fiables e cales non. Entón eu buscando, foi intentar buscar información, non? Atopei esta que é dependente, fitoterapia.net, que é dependente do organismo da Sociedade Española de Fitoterapia, donde hai un montón de información, permitir, non? Para que vexades que é algo que podedes consultar, donde aparece un montón de información sobre as plantas. Esta é a páxina, hai para registrarse, é unha páxina con información moi exhaustiva para profesionais, pero e esa é de pago, hai que registrarse e pagar unha certa cantidade. Aquí hai médicos
que si se queren informar de plantas medicinais, pois poden encontrar. Pero despois hai partes que están en aberto. Pois o Vademecum é unha recopilación de todo, como Vademecum dos medicamentos, das plantas medicinais. Entón, buscas aí plantas medicinais por nome popular. O que sei, cal queredes mirar? Anís. Anís, vale, pois anís. Vai nos aparecer máis dun anís, seguramente. Anís da China, anís estrelado... Da China, mismo da China. O anís da China mesmo. Vale? Está indo. Ahora, non? Bueno, ahora foi anís estrellado, Vale igual. Vale, non é igual, non? Bueno, aparece aí o nome anís estrellado, o nome científico, e normalmente pues, hace unha imaxe, o anís estrellado conocemos seguramente, non? Utilízase para os gases, non? Basicamente, bueno, para a digestión. E entón aparece, bueno, o que se utiliza, non? Empregase o fruto e logo aparece unha pequeniña información, está moi pequena, non sei se o ledes, pero bueno, digo, non? Según a Comisión do Ministerio de Sanidade alemán, os preparados se utilizan no tratamento de trastornos dispépticos, catarros e tal, non? Entón, indícanos a información sobre a fiabilidade da utilización. Eso non, vale? Entón, neste caso, pois eso, claramente, isto o Ministerio de Sanidade, un organismo oficial, neste caso alemán, que nos di que se utiliza para trastornos dispépticos, eso é problemas de digestión, vale? E catarros de vías respiratorias de forma análoga ao anís verde, vale? E utilizanse tamén como correctores de sabón na industria farmacéutica, con outras finalidades. E incluso nos poñes e nos fixades aquí a toxicidade, non? Porque as plantas medicinais, evidentemente, poden ser moi tóxicas, non? Hai moitas que son inocuas totalmente, pero hai moitas que incluso matan, non? A cicuta, por exemplo, moi parecido ao Prisiel, pero mata, non? Vale? Entón, indícanos, esta, bueno, ten o cuadradiño vermello, pois indícanos que ten unha certa toxicidade, non? Se todos aparecerán en verde, indicaríanos que son totalmente inocuos. Se aparecen 3 vermellos, pois a cousa é que é perigoso, que non se pode utilizar de calquera maneira, vale? Bueno, eu creo que é unha página moi útil, o sea, nos podemos obter información de calquera sitio, nunha revista, de outra página de internet, pero podemos logo comprobar aquí. Non todo está aberto ao público, non? Vedes que hai tal. Principales constituintes, aparece un candadiño pechado solo para personal registrado que paga unha cuota anual, non? Pero, bueno, hai información bastante. Aquí, logo, aparecen as presentacións simples que serían, pois, fármacos comerciais que conteñen anís estrellado. Entón, poderíamos mirar, entrar en cada un deles e nos indica o que conteñen, etc. Non? Bueno, vedes que hai unha chea deles, non? De anís estrellado haberá unha chea de páxinas de... Eso, bueno, preparacións simples ou presentacións compostas que son fármacos que conteñen anís estrelado e outras plantas medicinais. E logo incluso aparece isto de fórmulas magistrais, que non sei se hai aquí algunha, que son para facer preparacións mesturando moitas veces, pois, tisana carminativa, carminativa é antigases, non? Unha tisana carminativa que nos din, pois, como hai que prepararla, mezclando non sei cantas, está aquí, 20 gramos de anís estrelado, 20 gramos de comino, 20 gramos de fiuncho, 20 gramos de anís verde, 20 gramos de malvavisco. Entón, bueno, nos aparece aí alguna preparación incluso, vale? Entón, bueno, creo que unha página, por lo menos, é fiable, vale? Ten información das propiedades reais das plantas medicinais, vale? E, bueno, con toda esa información, e, bueno, para profesionales, o Vademecum, as plantas medicinais,
Logo hai artigos sobre plantas concretas, non? Que van das que se van coñecendo novas cousas, reseñas sobre libros, enlaces a outras páxinas web, actividades formativas, etc. Non? Vale. Ben, os libros, vale? Eu usei, basicamente, para isto, ese que está aí á esquerda, manual de fitoterapia, isto evidentemente é un manual, se o mirades, trouxe, non para que non ten unha foto, isto é moi árido, non? Vale, isto ten moitísima información, moi interesante, pero, bueno, é algo árido, non? Este outro, que, bueno, este sí que o atopei mirando por internet, máis de 100 plantas medicinais, a medicina popular canaria, pero son canarias, pero moitas aparecen ali e aquí. E gustoume moito, non sei se puxen o link, este non o atopei á venta, que seguro que se vende, o mellor está esgotado, pero hai un PDF, o sea, se pode descargar facilmente, bueno, piratear, pero bueno. É moi interesante, ten un montón de plantas, ten información tanto de usos tradicionais populares, os que utiliza a xente, como a información de realmente si hai ensaios clínicos, si teñen probada a súa eficacia, non? E, bueno, consíguese moi fácilmente en internet o libro. Despois, isto é unha pequeniña guía de plantas medicinais do Caurel, que tamén se atopa en PDF, se pode descargar. E esta vez aquí o formato ten a planta, en concreto esta é unha árnica montana, que é unha planta que hai no Caurel, na montaña, que se recolecta moitísimo para tratamento de inflamacións. Entón, bueno, ali recolectan para venderlle as farmacéuticas que logo fan medicamentos con eles, non? Vale, entón ten, bueno, pues, o nome vulgar, o nome científico, e, bueno, os principios activos, as propiedades e os usos. É moi pequenechiña, é unha guía moi pequena, que eso está en PDF. E esta é unha guía que se utiliza nun curso que fan, non sei cantos anos, este o cartel do curso deste ano, fun eu a este curso, dun curso de plantas medicinais que organiza a Universidade de Santiago e que se desenvolve entre Lugo e o Caurel, é unha estación biolóxica do Caurel, moi interesante, vale? Unha das autoras desta pequena guía fixo un estudio de todas as plantas que se utilizaron tradicionalmente no Caurel desde hai moitos anos e ten pensado publicarlo. Chamase María Moure, é licenciada en farmacia, pero, bueno, busquei e non o debo publicar ainda. E aí sí que aparecerán un montón de remedios caseiros, porque sobre todo é un uso tradicional. Bueno, despois, a única guía de plantas medicinais de Galicia, que xa que está aí á esquerda, está esgotada, non sei, non deben ter intención de republicala. E logo unha guía de plantas normal e corriente, de plantas de Galicia, que, bueno, a mí me gustan as plantas, entón, bueno, isto sí que, se queremos identificar, non, salir do monte e identificar as plantas, pois é unha guía moi boa, moderna, non sei, do 2008, así. Vale, aí non fala, bueno, de alguna sí que indica si teñen propiedades ou non. Ben, problemas de eso, de cando buscamos información. Sobre todo eso, en internet e en revistas divulgativas hai moitísimos textos que exaxeran os beneficios das plantas. O sea, as plantas nos foron a curar absolutamente todo. Seguramente xa coñecedes algún caso, despois falaremos de plantas que curan o cancro, que se di con total seguridade que curan o cancro, cal, bueno, é unha mentira, non? Vale? Entón hai que saber ler a información. Hai outras que ao revés se exaxeran porque parece que son todas malísimas e entón hai que ter moitas precaucións, non? Hai algunhas que só se basean en son usos populares, non en criterios científicos, non? E logo, cando dan as doses para as enfermedades, bueno, hai un mundo, non? Vale? Entón, bueno, hai que, o que vos decía, intentar saber ler. Bueno, isto, a intención era que fora aparecendo, non así todo amontonado, un pouco para que vexades o que aparece sobre a celidonia monocedra. Debina pasar, non? Esta.
esta planta conocedela, me imagino. Úsase de maneira tradicional para as verrugas. Cando cortas ten un líquido amarelo, produce un látex amarelo que se usa de maneira tradicional, mas está aprobado. Bueno, eu buscando información sobre esta que sabía que era tóxica, vedes, isto é ese que vos enseñei na página esa fitoterapia.net e con un vermello, polo menos hai que ter cuidado, non? Vale? E, bueno, esta tamén é información, indicacións aprobadas por non sei que, indicacións aprobadas por non sei canto, indicacións aprobadas pola Axencia Europea do Medicamento e tal. E estos son cachos de unha página que o mellor conocedes que se chama Dolsa Revolución, no que, bueno, dun agricultor que se... Bueno, despois vos comento, Josep Pamis ou tal, bueno, que, bueno, defende a utilización da stevia para diabetes e tal, pero, bueno, te fala de outras plantas, e entón fala da celidonia. É unha maravillosa planta para frenar as cataratas, as retinopatías, a degeneración macular, que son cousas moi graves, non? Bueno, as cataratas non son graves, non? Pero as retinopatías, a degeneración macular, se son cousas que, bueno, non valen para mellorar a visión, pero tal. E poñen despois experiencias vividas, non? Cando nos poñen experiencias vividas, bueno, eu son así un pouco reticente a estas cousas, non? Porque experiencias vividas pode haber moitas, non? E a fiabilidade de que 4 persoas conten algo, as maravillas de algo, bueno, pode ser. Mujer de máis de 90 años con unha mancha de cáncer en la cara, de máis de 4 centímetros, con unha verruga maligna en el centro, que con 3 aplicaciones diarias de látex en un mes había regenerado por completo. A mí costame, eu non son médica, pero costame creerme eso, non? Pode non poñer, pero a mí costame creer. Si fora así, seguramente habería estudios clínicos que avalaran que eso é así, non? Entón, cando vemos algo, bueno, eu creo que cando vemos esa exageración, non? Haberá que ter un poquinho de reticencias, non? Bueno, aquí non me podo fiar moito, non? El caso de cáncer en el ojo, persona de 80 años que necesitaba de lupa para poder ler, e en 30 ou 40 días de repente se ve, non? Bueno, eu a verdade é que son moi escéptica con cáncer de fígado de moi mal pronóstico. A mí dame un certo medo porque parece que sí, que se podería utilizar a celidonia con eses fins que son milagrosos, non? Entón, bueno, hai que intentar, se vemos algo así moi exagerado, decir, ui, non, vamos a buscar noutro sitio, non? Porque logo hai moitísimas páxinas que sí que teñen información fiable. Bueno, é un pouco así hasta trasera aí. Vamos así con conceptos, rapidinho, non? A fitoterapia non é a ciencia que estudia as plantas medicinais. En plantas medicinais normalmente inclúense tamén fungos e algas que non son vegetais desde o punto de vista botánico, porque tamén se utilizan con finalidade terapéutica para previr, para mellorar os síntomas ou para curar, non? Vale? Con calquera desas finalidades, non? Entón sería fitoterapia, as plantas medicinais e tamén calquera planta ou eso, alga, ou fungo ou líquen, normalmente é o que se inclúe, non? Que en algún dos seus órganos contén sustancias que poden axudar a curar unha enfermedade. Esta daqui é quinacea, non sei se vos sona quinacea, non hai aquí silvestre, americana, pero cultívase porque utilízase para estimular o sistema defensivo, non? O sistema inmune, utilízase moitísimo na realidade. Fui para atrás, non? Droga vegetal. Droga non no sentido de que pensamos na droga, non? Que hai cousas que alteren o sistema nervioso, non? Droga vegetal é a parte da planta en concreto que se utiliza con fins medicinais, vale? Pode ser unha raíz, un rizoma, algo así. Este é o anís estelado, eso debe ser sensible. Isto é o que vimos antes, é o froito, este tamén é o froito, pero carnoso. As flores, isto é a manzanilla, estos son as... Este o mellor o coñecedes, este... Non sei o nome aquí, chamase chantaxe en galego, en castelán llantén. Ten un montón de
de usos, despois o vemos un montón de utilizacións deste uso en esas follas. Esta é unha planta silvestre, unha mala erva que nace de por aí a pasadas. Non atrapei ninguna foto así chula que se conocera ben. Principios activos, son as sustancias, os compostos químicos concretos que teñen a acción terapéutica, vale? Bueno, están postos esos, a desitarina dos calotes, creo que a cafeína, porque busquei así, por poñer calquera cousa, vale? Son en concreto os compostos químicos responsables da acción. Normalmente na farmacia tradicional o que se fan é illar cada principio activo e dedicarse ao que sexa, non? Nas plantas medicinais aíllanse todos os que conteñen unha planta. Entón, desde ese punto de vista, en principio, as plantas superiores conteñen moitos xuntos e moitos entre eles axudanse, non? Bueno, os tipos de principios, é un pouco máis técnico, pero, bueno, ten unha certa importancia. Os tipos de principios activos hai os que son metabolitos primarios e que son sustancias que teñen todas as plantas, porque interveñen en procesos que teñen todas as plantas, non? E logo hai os metabolitos secundarios, que son sustancias que teñen concretas dunha planta que ademais teñenas porque normalmente responden a condicións adversas, non? Por exemplo, unha planta que vive nun sitio que fai moitísimo calor, non? Que plantas hai normalmente en sitios que hai moitísimo calor? Aquí non se nota moito, pero vamos a Castela a mediodía algún monte e ven un montón, un olorazo, non? De todas as plantas aromáticas que hai, non? Hai o tomiño, hai o orego, todo iso. É unha estrategia, producen eses aceites, eses aromas, para baixar a súa temperatura. É a súa estrategia, é así. Entón, o orego que podemos ter nos plantados aquí, que non hai esas temperaturas tan extremas, non vai producir tanto ese aceite esencial que logo é o que vai ter o efecto, non? Vale, entón, normalmente iso é condicións meteorolóxicas tremendas, non? Ou pragas, os insectos, producen sustancias para matar insectos ou para competir con outras plantas ou para atraer insectos, vale? Hai moitísimas sustancias que son así. Por exemplo, os alcaloides, os taninos son ambos, non? Son os que lle dan sabor así amargo ás cousas, non? Moitas veces son astringentes, impiden que haxa diarrea, non? Vale, todos eses normalmente teñen mal sabor ou un olor moi forte ou moi coloreados, por exemplo, a capsicina, obtense do pimento. O dos pimentos de padrón que pica moitísimo é unha sustancia que na actualidade utilizase como calmante, como analxésico tamén, antiinflamatorio. Pero non todos os pimentos a producen, non? Entón, bueno, iso é importante cando se queren recolectar as plantas. Ben, medicamentos. Os medicamentos que se obteñen a partir das plantas, vale? Extraense os componentes e despois son medicamentos como calquera outro, non? Tenes aquí un chingo, isto non sei que son gotas para logo mesturar con auga ou con un zume e tomalos, ou un xarabe. Ou, isto non ser cápsulas de folla de olivo, ou, pois, ese mellor tamén nos conoce, nos sona o sen, que se ten un laxante, non? Eso sería unha infusión. Hai todos os formatos de medicamentos, igual que no caso pasamos ese. No caso da medicina tradicional, da medicina oficial, digamos, menos inyectables. En xeral, na fitoterapia non se utiliza nada que non vaya por vía oral ou tópica. Non se poñen inyección, por vía parenteral, vale? Ben, cultivo, recolección, conservación. Prefírese, basicamente, as empresas que logo producen os medicamentos ou que venden os produtos, prefiren plantas cultivadas, porque controlan as condicións en que se cultivaron, non? E o que decía antes, non é o mesmo cultivar aquí que cultivar a 2000 metros de altura ou nunha zona mequete moi fría, non? E intentarse reproducir o ambiente axeitado para que a planta produza os máis principios activos mellor, non? Despois, se se recolectan, hai que ter cuidado, non? Se o recolecta alguén ten que identificar ben as plantas. Que vos decía antes, o rixel, o anís,
a cicuta, son plantas do mesmo grupo botánico, son parecidísimas, eu non me atrevo. O pixel sí, pero o resto non, porque a cicuta mata, non é un agromento, hai que identificar ben as plantas. Non recolectar en lugares contaminados, evidentemente, porque as plantas absorben sustancias contaminantes, non? Pois na beira dunha estrada que pasan coches, hai un montón de metais pesados, gasoil e todo, pois eso vai estar nas plantas, non? Recolectar só plantas sanas e limpas, e secas a poder ser, non mesturar especies, para que non haxa problemas, non recolectar en plantas moi bellas ni moi novas, porque normalmente é bueno, logo eso depende de cada planta, pero é na Edade Media onde máis principios activos producen. E despois, evidentemente, deixar sempre algún exemplar sen recolectar, para que se poida reproducir, non? En certo sí que, por exemplo, no Gabriel comentaba que había problemas ca árnica montana esta, porque arrancan con todo, non? Claro, recolectores porque, bueno, se paga, se les claro, ben, ves que esa conservación é un problema, porque hai que secarlas, non? En xeral as plantas para poder conservarlas teñen que estar secas e, bueno, as condicións de secar en Galicia é complicado, non? Hai empresas que se dedican a teñen secadeiros para logo vender as farmacéuticas. Envasar ben e etiquetar, non? Como cando facemos todos mermeladas ou conservas caseiras, non? Tener o nome, a data, lugar de recolección, etc. E almacenar en lugares frescos e secos, vale? Ben, como se preparan? O máis típico, a forma básica son as infusións, vale? Que dar auga fervendo e deixar non ferver, non? Simplemente botar auga fervendo sobre a planta normalmente seca e deixar repousar. 10 minutos con aí, pode ser máis ou menos, dependendo. Cocemento, aí sí que é cocer, non? A parte, normalmente para partes duras, non? As infusións usase para flores, as follas, pero se xa usamos unha raíz ou un tallo ou a codia dun árbore, pois hai que cocela, non? E entón, tense fervendo en auga máis tempo, non? E logo as tinturas, que son extraccións nas que se extrae o principio activo, bueno, os principios activos con disolventes. Normalmente é apropiado, eso depende das sustancias, se se disolve en auga ou non. Casi sempre é con auga, con alcohol ou con aceites, vale? E despois, bueno, esas tinturas usanse para fabricar o licor. Os preparados, bueno, de todos, non menos eso, inyectables, gotas, xaropes, elixires, pós, comprimidos, cápsulas, cataplasmas, emplastos, pastas, todo eso, vía tópica, supositorios, enemas, de todo, non? Vale? Como calquera outro medicamento, non? Que se pode utilizar como planta, como deben ser, non? As plantas deben ser plantas pouco tóxicas, é o que vos dicía. Moitas das que se sabe que contenen sustancias que teñen efectos terapéuticos non se poden utilizar, o estralote non se pode utilizar, non? O hipérico, que se utiliza para problemas nerviosos, tampouco se pode utilizar porque é moi tóxica, non? Entón é moi difícil controlar a dose. De que é eso? O medio ou baixa. Suaves, pouco agresivas e a poder ser sen efectos secundarios, claro, non? E logo, debe estar avalado, que decíamos antes, ou porque se usaron tradicionalmente desde hai unha chea de tempo, ou porque hai ensaios clínicos que demostren o seu beneficio, vale? Bueno, para usar correctamente a fitoterapia, pues, aparte de tomar plantas medicinais, pues, de todo, non? Un estilo de vida saudable, evitar os hábitos nocivos, sempre ter unha diagnose clara, o sea, é importante, o sea, as plantas medicinais son medicinas, curan ou tal, pero hai que saber o que temos, non? E o diagnóstico ten que facer un profesional, non? Un médico, non? Vale? E a prescripción dos medicamentos, pois eso, procurar que tamén sexa personal a poder ser médico ou naturópatas, bueno, profesionais, non? Usar eso, sempre plantas ben identificadas, non usar as plantas medicinais porque se xan plantas non podemos usarlas eternamente, non? Hai que pensar que poden producir efectos secundarios.
E logo, evidentemente, moitísima prudencia, como con calquera medicamento, mulleres embarazadas, nenos e persoas maiores, non? Sobre todo, si se está utilizando outra medicación que poida interferir, non? Utilízase fundamentalmente para curar, para axudar a outras medicinas, para mellorar síntomas, non curan, porque tamén igual que os medicamentos, hai moitos que non curan, pero axudan a ter unha calidade mellor, non? E o seu principal campo de acción son enfermedades leves, moderadas, crónicas, vale? Para axudar. Vantaxes fronte aos medicamentos así tradicionais que teñen, normalmente, son varios principios activos que uns axudanse, as outros complementanse ou producen un beneficio conxunto. En xeral, teñen unha acción máis lenta, pero máis persistente, dura máis, non? Tarda en que teña efecto, pero logo dura máis tempo. E normalmente non producen tantos problemas de resistencia, o sea, é dicir, de que o medicamento deixe de ser eficaz, tampouco de adiccións, nin de toxicidade, vale? Non serían as vantaxes. Bueno, estes son os datos que busquei para meterme cos médicos, vale? Que, bueno, di que se calcula que do 60 ao 80% da poboación, o sea, casi todo o mundo en algún momento utilizou plantas medicinais, non? O utiliza, o sea, e que cada vez se utiliza máis, non? Pero que os personas enteros xeral non teñen idea. Esa é, porque non se estudia, non? Non minto, non? Nada. Non sabe. E entón, claro, o personal médico non pode prescribir porque non conoce, non? E logo, como non conoce, non considera que eso se deba utilizar, se xa unha opción, non? E logo, como a xente sabe que os médicos non saben, pois non lle contan nada, non? Utilizan plantas medicinais sin comentarlo cos seus médicos, non? Vale? Entón, bueno, iso é un problema, porque ás veces hai eso, interaccións, ou a xente, o médico recetalle algo, pero abandona e o sustitúe por plantas medicinais. O ideal sería que os médicos aprenderan e que a xente te comentara, non? Vale? Estou aquí lanzándolle yo. A verdade é que, bueno, é un mundo, bueno, é un mundo. Despois o comentamos no coloquio. Vale. Bueno, aquí tamén algún dato máis, a utilidade que decíamos, na actualidade, este é un dato que atopei no libro este do Manuel, só 30% das enfermedades teñen cura, enfermedades agudas e crónicas, o sea, hai moitísimas enfermedades para as que non hai curas. Entón, bueno, nas plantas medicinais o mellor podes atocar algún, bueno, ao mellor non algo milagroso, pero que axude polo menos, non? Poden axudar o tratamento paliativo, non? Enfermedades incurables, pero polo menos que mellore a calidade do paciente, non? Axudar no tratamento de enfermedades crónicas. E en principio, porque, claro, as plantas medicinais podense utilizar incluso directamente, sin extraer os principios activos, entón o custo de produción é menor que o dos medicamentos, non? De uso tradicional, porque hai que extraelos, hai que fabricalos, hai que poñelos en comprimidos, en cápsulas, o que sexa, non? Entón, en principio, o custo sería máis reducido. Tamén é certo que a Seguridade Social non se fai cargo, non paga unha parte, non? E logo, un beneficio maior é que a xente, sobre todo a xente que é reticente a tomar moito medicamento, normalmente é menos reticente a tomar cousas naturais, non? E entón, moitas veces pasa, seguro que saben os médicos, un médico receta algo, dice que tens que tomar un mes, eso é un mundo de tempo, non? Pois non tomas 3 días, melloraches un pouco e o abandonas, non? E iso normalmente é un problema. Cambio, coas plantas medicinais, como en principio, bueno, parece menos prexudiciais, pois é máis fácil que se manteña o tratamento, non? Durante o tempo suficiente, o que se chama adhesión, vale? Bueno, aquí están as principais patologías tratables de aparato circulatorio, metabolismo, aparato urinario, reproductor, digestivo, para todo, non? Dermatolóxico. Bueno, e agora sí que xa vamos a ver algunhas plantas, vale? Así polo menos están agrupadas por
enfermidade, non? Vale? As das que se utilizan, aí poño moita información, a maioría non ten importancia, desde logo para nós, non? Pero sí, bueno, para que se utiliza a planta e como os preparados. Todas estas, tratei de buscar o que vos decía, que sexan con actividade probada, que sexan de verdade. E isto é un eucalipto. Bueno, a idea era poñer a planta que o coñecera, despois xa me sale aí o nome, non? Vale? Bueno, o eucaliptol que todos coñecemos ten actividade basicamente antibacteriana, mucolítica, o sea, que os mocos se fluidifiquen, e antiinflamatorio. Entón, pois ese uso tradicional dos bafos, das inhalacións, non? Pois así tal. Pero, bueno, hai preparados de todo tipo, pastillas, cápsulas, xaropes, gomas, gotas, pomadas, hai de todo, preparados de todo do eucalipto. Outro, tamén así moi común, que usamos basicamente como condimento, pero que tamén vale para as infeccións respiratorias, é o urego, vale? Teñen tamén actividade antimicrobiana e expectorante para facilitar a expulsión do moco. E úsase en infusión, gotas de aceites esenciais, e tamén se pode utilizar vía tópica, non? Sobre a pel ou gargarismos ou enxuagues bucais, etc. Vale, o orego é unha planta aromática que todos coñecedes, non? Vale. O tomiño tamén é unha planta aromática, no mesmo grupo botánico. Úsase as flores tamén, bueno, aquí está ordenado o nome científico, o que se usa, a parte da planta que se emprega, sumidade floral, como se chama a flor, vale? Cando son varias, son agrupacións de varias, non? Bueno, aí tedes os acentos principais científicos activos que non nos interesan moito, e logo o que fan, non? É antiséptica, mata microorganismos, impide a tos esa seca improductiva, non? Que é moi molesta, pero tamén expectorante e antiespasmódica, vale? E tamén se utiliza de maneira tradicional en infusións, pero podes utilizar aceites esenciais. Eso, se buscáis, o que vos decía nesa página de fitoterapia.net, aparece un montón de preparados con calquera destas plantas. A chantaxe, que esta era que vos decía, este plantado, eu non sei como se chamará. Non sei se coñecedela. Que chamamos limpa do vella. Limpa do vella? Bueno, pois será así, non, eu é que non o sei, porque, claro, o nome de cada sitio, Pola flor parece que se a flor de Maxos está mesmo moi para fora, non? Hai varias especies, todas moi parecidas, todas teñen así as follas en roseta basal, unhas teñen as máis longas, outras máis curtas, pero son moi similares, vale? Pois este tamén se utiliza para as infeccións respiratorias, pero con máis funcións, tamén se utiliza como astringente, para evitar as diarreas, pero tamén como laxante, como antihistamínico, cicatrizante, teñen moitísimas funcións, non? Vale? E esta sí que é, vamos, comunísima na nosa zona. Marroxo, esta tamén hai, pero é menos frecuente, é unha labiada destas, parecidas ás mentas. Esas tamén son moi difíciles de distinguir unhas de outras, son todas moi parecidas. Tamén se utiliza como expectorante para axuda a expulsar o moco, non? O mucolíficante. Tamén infusións, pós, extractos, zumes. Hai medicamentos con estas plantas. Este é un xeranio, este non é daqui, algunhas que non son daqui, puxen este sudafricano, pero véndese para os catarros e tamén ten acción estimulante nas defensas fronte dos organismos e incluso podes utilizar para tratar o herpes, o herpes labial e o herpes genital. E isto, bueno, en principio, esta información sí que, como os decía, non é só, vamos, hai algún dato científico de que proba o seu uso.
e tómanse esos extractos ou comprimidos. Este é un tipo de xeranio, pero non é este coñecedero, non? Os abugueiros, sí? Aquí o mellor vieiteiro, non? Vale? Este usase para os catarros tamén, infusións, xaropes, úsase moito tamén para facer mermeladas, as flores, o que se utiliza basicamente, bueno, o froito tamén, pero a flor, para facer eso, mermeladas e cosas así, pois ten, non sei se o coñecíades, que se utilizaba así de maneira de vedes, que sabedes, eso seguro que moito mejor. Eu xa tiña tomado augas de flor e auga de flor. Claro, claro. Estas todas, esos son, hai probas do uso tradicional, pero hai probas científicas de que funcionan, vale? O sea, logo hai moitísimas máis, pero, bueno, eu eso busquei aquelas das que vos decía, non? Esto é a circulación. Circulación, basicamente, circulación periférica, non? Pernas cansas, varices, hemorroides, non? Para favorecer o retorno venoso, non? O que o sangue volva ao corazón. Estos son arandos, né? Sí, aquí non há, bueno, cultívanse, pero, bueno, son de zonas máis altas de montaña, non? Vale? Usarse son flebites, bueno, incluso problemas de hipertensión e diabetes, vale? Seguramente vos anda tamén o arando, outro que se usa, o arando vermello ou americano, que se usan para as infeccións urinarias. Non vos sona? Sí? Non é este, é do mesmo grupo, é un vaccino, tamén vaccino, non me acordo, vale? É moi parecido, pero ten unhas propiedades un poquinho distintas, vale? Este usas eso, basicamente son varices e hemorroides. Ai, foi ao revés, non? Ahora, así. Este tamén seguramente coñeceres, este é ornamental, aquí hai en todas partes, pero non é silvestre, non? É o castiñeiro de Indias, son ambos, non? Son así moi grandes, bueno, as castañas non se comen, e tamén teñen propiedades antiinflamatorias e vasoconstrictores para favorecer a volta do sangue que non se quede metido nas venas, nas pernas, sobre todo, e entón evitan a formación de varices e incluso eso de hemorroides, non? Vale, o que se usa, basicamente, son as sementes, a castaña e a cortiza. E hai, pois, un montón de preparados que se utilizan a partir do castiñeiro de Indias. O ciprés, este tamén o coñecedes, non? Este tenous plantas moito como ornamental, bueno, dos cementerios, están non atopei unha foto ben xeitosas, bueno, atopei algunhas, pero non me cargaba moi ben aí. Así moi alongadas, non? Nos cementerios, os típicos cipreses. Bueno, que se usa, son os froitos, que chamanse gándanos, porque non son froitos de verdade, desde o punto de vista botánico, pero bueno, non importa moito eso. E tamén ten a actividade contra, evitando basicamente as varices, non? Pero bueno, tamén vedes que antiespasmódica nas vías respiratorias, na vexiga, e tamén hai un montón de medicamentos. Hai moitos preparados que levan unha mestura de todas estas. O jingo, este tamén é ornamental, é moi bonito, é unha árbore moi bonita, hai en Santiago, na Fonseca, que ali casi les morre un que había. Morreu está cortado. Sí, morreu. Porque eu creo que logo recuperaron unha árbore moi bonita, botánicamente moi importante, porque é moi antigua, pero bueno, aquí neste caso tamén que se utilizase para mellorar a circulación e entón utilizase para non só da periférica dos membros inferiores, sino tamén para mellorar a circulación cerebral. Usase en enfermedades persoas ancianas para mellorar a circulación, vale? Tamén infusións en extractos, dos que vos puxen antes eran unhas gotas, non? De zinco. A mametis esta tampouco é de aquí, de keniana, tamén se usa contra as hemorroides e as varices, en vez de seguir,
infusións, cocementos, extractos, tinturas, supositorios, hai un montón de formatos e incluso úsase tamén como antiinflamatorio e analxésico en pomadas, non? Por vía tópica. O meliloto, outra, que este vedes as flores, a que me recordan? É do mesmo grupo que os tosos, as xestras, vale? O que pasa que non é arbustiga, non? Vale? Tamén varices, vedes que hai unha chea deles, non? Varices, hemorroides, flebites, o a picazón que producen as varices, etc. Non? Mais, este tamén a coñecedes. Aquí non sei se se chama así, silbarbeira, silbarda, rascacú, porque é así picuda. Eso sí que aprendí aquí, que non tiña nin idea, usan para cazar chopos. Sí, non? Que se ponsen nas nasas dos chopos porque van aí a frotarse no rascacú a desovar. É unha cosa curiosa, que non o sabía eso. Vale? Pois hai moitas nas beiras dos ríos, non? Vale? É unha planta moi curiosa, desde o punto de vista botánico, que é o que me gusta máis a mí, porque as follas non son follas de verdade, pero bueno, non ten máis importancia tampouco. Tamén son antiinflamatorias, varices, hemorroides, tamén hai un montón de preparados. E tamén a vide, as pardas, as cepas, as uvas, o que se usa basicamente follas, os sementes e o aceite extraído das sementes, tamén para a circulación, para favorecer o retorno venoso, vale? Tamén hai moitísimos preparados por aí se buscades. E agora, tamén para a circulación, pero basicamente para a hipertensión, pero basicamente para a hipertensión porque son diuréticos, é dicir, favorecen a eliminación de líquidos na orina, non? Bueno, isto, por exemplo, isto é o olivo, non? A oliveira, vale, o que se utiliza fundamentalmente a folla, o aceite, non? Con finalidades un pouco distintas, non? Son reducen a tensión arterial e tamén parece que teñen un certo efecto baixando as grasas, os triglicéridos en sangue e o colesterol, vale? Que son, bueno, van moi parellos en enfermedades cardiovasculares, non? Vale? Bueno, e logo o aceite tamén se utiliza para o estreñimento, para controlar o colesterol, os triglicéridos, en sustitución das grasas de orixe animal, non? Eso xa máis como alimento, e logo tamén en uso externo para dermatites, eczemas, para suavizar a pel que teña, pois así, eses eczemas, etc. Outro úsase para a hipertensión por vía interna, non por vía externa, senón son infusións, son cápsulas, comprimidos, etc. Outro tamén diurético, o ortosifón, isto non é daqui, o té de xaba, tamén o que produce é aumento da produción de orina. Utilízase, pois eso, para, aparte de para baixar a tensión, para se hai problemas de pedras no río, para lavar as vías urinarias, para expulsar bueno, pedras, arenillas, non, vale? E tamén, pois eso, en infeccións das vías urinarias. O bigueiro, este tamén seguro que o coñecedes, é unha árbore típica das beiras dos ríos. O tronco é branco, non sei se vos dades conta, tamén, sobre todo porque ten sales, pois produce aumento de diurese, por lo tanto baixa a tensión. Esta é outra difícil de identificar, estas son compostas, son como as margaritas, e aí hai plantas moi parecidas. Tamén se utiliza para aumentar a diurese, por lo tanto para isto, a cola de cabalo, non sei se vos sona, o griseto, o fieito, eu por aquí non o teño visto, non sei se eu aquí non o teño visto. É moi curioso así desde o punto de vista botánico tamén. E, bueno, tamén úsase para aumentar a diurese e tamén se utiliza para baixar inflamacións en golpes, non? Vale? Eso non tendría tópica, pero vedes aquí, este sí que conta, hai unha moi parecida, que
que se chama quixento un palustre e que é moi tóxica. Entón, cando se recolectan nestas cousas, cando se recolecta hai que estar moi seguro, non? É mellor, bueno, pues comprar preparados, non? Vale. Circulación igual, pero para arteriosclerose, para o taponamento das arterias, sobre todo as coronarias, que son as que bañan o corazón, entón, se se taponan pode producir un infarto, un miocardio, ou as que regan o cerebro, non? Un infarto cerebral, un ictus, non? O allo que este sí que é milagroso, non? Porque o allo sí que eu creo que se utiliza absolutamente para todo, non? Vale? Utilízase vía tópica, pues como antiséptico, antimicrobiano, utilízase, e iso sí o recordo de nena, para as brigas intestinais, a auga do allo, pero, bueno, aquí o que interesa é que baixa a tensión e, sobre todo, que reduce os triglicéridos, o colesterol e, por lo tanto, dificulta, bueno, impide que se produzcan as placas que taponan as arterias. Estas, pues eso, venden un montón de preparados, vale? De feito, nalgún sitio vi que había peligro, se non se comunica, porque pode reducir moito a tensión, non? Entón, normalmente a xente que ten problemas de corazón ten un pouco de todo, non? E o mellor está tomando medicamentos para baixar a tensión e, ademais, algo, entón, pode ser descontrolar un pouco. Por iso é bo comunicar as cousas que se están tomando, non? Vale? A soja, que tamén está moi de moda en alimentación, contén, bueno, que se usan son as sementes, unha fagácea, no mesmo grupo que as xudías, a flor é moi parecida, e os freitos son en legume, non? Unha vaina que os chicos, as fagas, non? Vale, e ten un montón de principios activos, non? Lecitinas e fosfolípidos e isoflavonas, que teñen unha actividade distinta. As isoflavonas utilizanse muchísimo nas mulleres para reducir os síntomas da menopausia, vale? E é moi eficaz, isto comprobose, bueno, porque en China, en Xapón, utilizase de maneira tradicional, non? E entón había menos problemas na menopausia e incluso menos incidencia de cancro de útero. Parece que está probado, non? Vale? E logo tamén, neste caso, temos aquí para arteriosclerose, vale? Porque reducen a cantidad de concentración de colesterol en sangre. Vale? Mais, sistema nervioso, esta tamén a coñeceres, non o mellor de ver, pero de que funciona a valeriana, non? Vale? Para tratar a ansiedade, non? Vale? Para reducir o estrés, para mellorar o sono, induce o sono, o sea, favorece que se produza o sono e ademais mellora a calidade, diminúe os despertares, non? Vale? E ademais non produce somnolencia ao día seguinte, non perdura despois o tempo, tamén é totalmente probada, non? Esta seguro que a coñecedes por bonita, a flor da pasión, non? A pasiflora está, bueno, máis ou menos todos o temos no seto, non? Separando, non? Hai unha moi parecida que a que produce os maracuyás de comer, vale? Tamén ten o efecto que a valeriana, vale? Tamén para disminuir a ansiedade, favorecer o sono, non? E tamén, bueno, pues basicamente, pues estas son moi fáciles de tomar en infusión, non? E ao revés, para estimular, non? Este tamén é moi clásico, ginseng, sona, por seguro, non? Ao revés, este para astenia, cando parece que estás cansado, sin ganas de facer nada, en certas épocas do ano, e utilizarse para animar, non? Como estimulante, e estimula tamén o sistema defensivo. Dice que ten unha acción moi global, non? Millora globalmente o estado de saúde, non? O que sí que vedes aí recomendado en tratamentos xeriátricos, pero non durante tempo moi prolongado, non? Vale? E este outro parece tamén é foráneo, os dous son foráneos, este chaman de ginseng siberiano, e ten os efectos similares, vale?
Pero, claro, evidentemente tanto este como o anterior, persoas con problemas, non, de ansiedade, de estrés e tal, pues non se deben tomar porque son estimulantes, non? Bueno, para o sistema nervioso hai unha chea delas, moitísimas, non? Pues a tila, que coñecedes, o sedante e tal, e estimulantes, o café, o té, bueno, todas esas que sí que coñecedes que usamos habitualmente, non? Trastornos digestivos, básicamente, pues eso, flatulencias ou gases, non? Cólicos, pesadez, malas digestións. Este que vimos antes, tamén moi coñecido, está, vendese un supermercado, non? Ali se estrellado, o fiuncho sí que o coñecedes tamén, non? Tradicionalmente usábase para cocer as castañas, non? Sí, tamén ten esa acción, mellora a digestión, evita os gases, evita cólicos, etc. E incluso, bueno, pues vedes aí tamén expectorante en casos de resfriados, non? Vale? Sempre lle dou ao revés. Estos son todo umbelíferas, son do mesmo grupo que as o fiuncho, o anís estrellado, do mesmo grupo que o prixel, o tipo de flor así, bueno, chamase umbela. Usase o froito, tamén para o mesmo, non? Problemas digestivos, moitos gases, cólicos, etc. E tamén, pois, eso, resfriados, non? Angélica, o mismo, tamén é do mesmo grupo, moi parecida, esta é da que máis se pode confundir coa cicuta, é igual, aerofasia, problemas digestivos, sensación de pesadez, etc. A menta, que tamén é unha das típicas, que, bueno, este é un híbrido, e a manzanilla, non? Vale? Todas estas para problemas digestivos moi similares, non? Vale? A manzanilla, bueno, tamén é algo absolutamente tradicional, utilízase como antiséptico tamén por vía tópica, non? Para limpar os ollos, cando hai alguna conxuntivite, etc. Para baños, para infeccións xenitais ou anais, non? Baños da xente, que se chama. Mais, digestivos tamén laxantes, hai unha chea deles, non? Os laxantes, supoño que sabedes que hai que ter moito cuidado con eles, non? Hai dous tipos, basicamente, o que fan é que se produza máis cantidade de excremento, non? De bolo intestinal, o que fan é conteñen moitas fibras e entón aumentan a súa capacidade de reter auga e iso lubrifica e facilita o tránsito intestinal e a expulsión, non? Os conteñen son hongos mucílagos que non se absorben, non se disiren e entón incrementan a cantidad de feces e facilitan a expulsión. Estes son os menos perigosos, vale? Tedes aí algún exemplo, a goma esterculina, o liño que se usa para obter o liño, vale? O fío, que por aquí tampouco teño visto, pero seguro, bueno, é unha planta bonitísima, creo que desa puse unha foto. O maguar, a acacia de setinas e o chantaxe, o trantago que vimos antes. Bueno, se me olvidou. A lingua do vello. Vale, tamén se utiliza como laxante. E logo hai outros que o que fan é estimular o movimento, o peristaltismo, o que se chama o movimento. Irritan o colon e entón fan que se expulsen os excrementos. Estes son máis perigosos, vale? Porque o que están é irritando o colon e ademais, bueno, poden, Digo, más bien todos son peligrosos. Bueno, son todos perigosos, non? Bueno, por eso os puse, pero estes vas ao supermercado e están todos ali, vale? Quero dicir, o sen é un dos que máis se utiliza, o sanguiño, ese é unha planta que é silvestre, que hai por aquí, creo que puse unha foto desta. Casca sagrada, o aloe, ruibarbo, caña fístula, bueno, destas non puxen fotos porque a maioría non son daqui, puxen dos que si son daqui. Este oliño é unha planta preciosa, bueno, me parece moi bonitísima, ten unha flor moi bonita. Este é o sanguiño, que tamén é un arbusto silvestre así moi frecuente, ten as polas vermellas, e este é o aloe, que seguro que todo o mundo ten na casa, non utilizado normalmente como laxante, pero aquí puxen
bueno, unha recomendación, vamos a saltar, non, eso non se deben usar, non, primeiro non se deben usar para adelgazar, hai xente que utiliza para adelgazar, non, o sea, que é perigoso porque deixas de absorber un montón de nutrientes e sabes que poden producir ademais dependencia, non, e logo ao revés, para tratar as diarreas, pues normalmente usanse plantas que teñen taninos, estas que saben moi amargas, non, vale, están aí postas tres, porque hai unha chea, non? Entón, puxen algunhas que podemos coñecer, o algarrobo, aquí eu creo que tampouco hai, en Galicia, creo, é unha árbore que produce unhas fabas así moi grandes, non? E o framboso sí que o coñecedes porque o usamos para, ou además cultivase moitísimo, comemos os freitos, pero o que se usa son as follas, como astringente que se usa é a máis, indigestión, náuseas e vómitos, a cúrcuma que é a que se utiliza no, como se chama, o curry, non? Úsase como condimento, un condimento indio fundamentalmente. Bueno, tedes aí sensación de plenitude, flatulencia, digestións lentas, non? Vale? Un montón. Alcachofa, pero non alcachofa. Alcachofa úsase comendo tamén para favorecer o tránsito intestinal porque ten moita fibra, non? Para as náuseas e vómitos úsase as follas, vale? Esa planta alcachofa, non sei se a coñecía, aquí non se cultiva moito, non? O xenxibre, que na comida inglesa ou anglosaxona está en todas partes. Tamén, bueno, descarminativo, estimulante digestivos, antiinflamatorio, ten un montón de propiedade. Antiemético é que impide as náuseas e os vómitos, vale? E tamén parece que ten efecto reducindo o colesterol e antioxidante, un montón de... O cardo mariano, bueno, é o cardo boliviano, que tamén creo que aquí non hai moito este estilo. O que se utiliza son os froitos e isto ten unha actividade probada, protectora de fígado, vale? Utilízase para o tratamento de danos no fígado por algún tóxico, incluso, bueno, en cirrosis por alcohol, ou por medicamentos, ou por drogas, ou toxinas, unha intoxicación por setas ou así, utilizarse. Os compostos son varios e silimarina. Bueno, parece que hai probas científicas de que funciona o cardo mariano. Dores, artrite, artrose, contusións, case todos como antiinflamatorios ou analxésicos, a ortiga, non? Esta tamén é casi milagrosa, usase para un montón de cousas, non? Tamén como diurético para lavar as vías urinarias e para as dores. Incluso se pon directamente, aparte de poder usar os preparados, podese poner, debe dar unha reacción aí, non? Esas células urticantes que diminúen as inflamacións, vale? Inicialmente non, pero e senón tamén por vía interna. Dime. 5 minutos, vale. Eu creo que quedan pouquinhas. O apagofito, esta é unha planta foránea, tamén é antiinflamatoria e analxésica. A uña de gato, esta tamén é foránea. Bueno, porque busquei e úsanse en moitísimos medicamentos. O salgueiro que xa o puxemos antes, porque como ten ácido acetilsalicílico, non ten salicilina, que é o componente da aspirina, pois funciona como antiinflamatorio. O amamelis, a manzanilla, que decíamos antes, tamén con funcións con propiedades antisépticas e antiinflamatorias. Tamén para golpes, feridas, a que vos decía antes, a árnica, utilízase moitísimo en pomadas de uso habitual, como antiinflamatorio. Non se debe utilizar feridas abertas, non? En golpes sí, non? Para baixar a inflamación ou escordaduras, non? O tomiño e a lavanda, bueno, puxen aí a foto da lavanda vistosa, tamén como antisépticos, non? Para evitar infeccións.
O árbore de té, este tampouco é daqui, pero hai un montón de preparados, tamén este sí que para feridas, para picaduras, para o acné, para a pel moi grasa, para as inflamacións. E a centella asiática, que tampouco é daqui, vale? A pañasura sí que a coñecedes, usase moito tamén. Como na centella hai moitísimos, como se di, cosméticos que conteñen caléndula, vale? Usase para as inflamacións. E tamén, bueno, temos todos, eu creo, o aloe, que tamén é clarísima probada a súa eficacia contra feridas e queimaduras, non? Vale? Que se usa o zume, esa especie de xel que produce a folla, non? Que é así moi xeladerosa, vale? E a rosa mosqueta, que tamén se utiliza muitísimo en cosméticos, tamén para feridas, para acné, para un montón de cousas, vale? Sistema inmune, a equinacia, esta comentémolo antes, utilízase cada vez máis para favorecer as defensas, non? E non, bueno, ter menos catarros, menos gripes, etc. Incluso en tratamentos, bueno, axudando no cancro. Diabetes, só diabetes tipo 2, a diabetes do adulto, non hai insulino dependente, non? Vale, aquí hai moitísima polémica, entón vos case vou pasar así, requires eso que hace un claro control facultativo, hai que controlar a cantidade de azúcar que hai en sangue, e, bueno, o que se usa, que hai moitos preparados, é a xudía, pero non as xudías, vale, as fabas, pero a vaina, vale? Non a fava, non o gran, sino a vaina, diurético e hipoglicemiante, baixa o azúcar en sangue, vale? Logo hai moitas plantas das que dixemos antes que reteñen auga e reteñen nutrientes, entón dificultan que se absorban, entón fai que non se absorba tanta glicosa, non? Vale? Ese é o seu efecto, a forma de actuar, digamos, non? Fan un xel que retén a auga os nutrientes e non impide que pase o sangue, non? Entón impiden que pase a glicosa e o colesterol, os triglicéridos, e neses temos a chumbeira, que esta tamén a conocedes, non? Porque aquí, bueno, úsase un pouco todo, non? Tallos, raíces e froitos, e produce esa disminución do azúcar. A goma guar, que tamén se usaba como laxante, tamén polo mesmo efecto. Este só que fan é que se absorba menos azúcar, colesterol, etc. Loba, igual, hipoglicemiante, polo mesmo, teñen a mesma forma de actuar. É de aí que hai un montón de medicamentos, non? Aquí, como as plantas todas son de fora, damos igual como son, o que necesitamos é o componente, non? O a stevia, bueno, que está en polémica, bueno, non é un edulcorante, é un sustituto do azúcar. Entón, o que sí que está claro é que non aumenta o azúcar en sangue, porque endulza sin conter azúcar, non? Vale, eso está clarísimo que funciona. Que reduza a concentración de azúcar en sangue, bueno, hai máis dúbidas e hai moita polémica, moitísima polémica. Eu intentei buscar, pero claro, tampouco me atrevo moito a meterme en cuestións que son moi científicas ou moi médicas, non? Este é o Josep Panes, o que vos decía antes, é un dos grandes defensores da stevia, porque a stevia, o conto é que non se pode comercializar a planta, non se pode vender a planta para uso alimentario, non se considera un alimento, considerase unha planta medicinal, non está aprobada, bueno, problemas un pouco de trámites. Está o esteriol, que é o que sacan do principio activo e o venden, e aí en gotas, como a sacarina, véndese igual que a sacarina, non? Como un edulcorante, eso está permitido, mas está probado que endulza sin producir glicemia. Pero, bueno, este home defende, bueno, e ten unha asociación que se chama Dolorosa Revolución, que diminúe a concentración de azúcar en sangue, e entón el cultiva e vende, vale, cultiva e vende stevia e moitos outros. Bueno, eu puxen aí así un cacho, pois aí
hai científicos que din que non se debe utilizar a planta directamente porque efectivamente pode producir problemas de infertilidade e pode reducir a tensión. Bueno, iso non é malo, na maior parte dos pacientes teñen glicemia, moito azúcar, un pouco de todo, non? Pero, bueno, que requeriría un control médico, non? Vale? Entón, bueno, eu deixo cada un logo que busque información. Eu xa vos digo, na fase desta da nosa revolución hai cousas, o do que vos puxen antes da Celidonia, saquei no daqui, entón hai alguna cousa que un pouco nerviosa, non? Vale? E outro, algo tamén polémico é as plantas medicinais e o cáncer, non? Vale? Esas que tenes aí son plantas das que se extraen medicamentos que se utilizan en quimioterapia. O teixo, como vos decía antes, que se saca o taxol. Isto é unha vinca, bueno, igual, non é tamén foránea, pero ainda como ornamental, sacanse estes medicamentos que se utilizan en quimioterapia, non? Vale? Pero logo hai plantas milagro, e iso é poucas. Isto muérdago en Galicia non hai, eu non sei se no Sil, na zona do Sil, polo norte, bueno, tamén, pero mellor non sei, en Asturias e en León, unha planta parásita é super bonita, porque cando están as árbores sin follas, vese así como unhas bolas colgando, é parásita as árbores. Bueno, e o que se usa son as follas, as tallos e as froitas, en principio como antitumoral. Hai veces que hai en Suiza e en Alemania, con aí, que hai alrededor de 30 preparados que se obteñen antitumorais, que se teñen a partir do muérdago. Pero son todos vía parenteral, inyección. Si, xa non queda nada, xa acabei. Vale, teñen efectos perjudiciais, variados, e, bueno, hai moitos, o que vos pongo aí, hai moitos ensaios clínicos, pero non son. Bueno, este é un fungo tamén, un fungo que é milagroso, úsase para todo, e, bueno, parece que hai algunhas evidencias clínicas, vale? E logo, bueno, a equinacia que vos decía antes, porque estimula as defensas, o aloe para as lesións, o xenxibre como antiemético para evitar as náuseas e os vómitos, e a marihuana, que seguro que tamén vos sona, como antiemético, vale? Que tamén é un dos polémicos, vale? Hai probas de que funciona como analxésico, como evitando as náuseas e os vómitos. Hai medicamentos obtidos a partir, o único que está comercializado en España é este Sativex, chamase un spray que se usa para a esclerose múltiple, vale, para mellorar a mobilidade e evitar os espasmos, e ese está aprobado en España como medicamento. E logo hai algún marinol que aquí non está aprobado, pero usase en veces en Estados Unidos, Alemania, Canadá, Sudáfrica, como antiemético, vale? Bueno, hai moita xente que defende evidentemente o uso do cannabis, porque ainda que produce dicción e produce efectos euforizantes, pois incluso para un enfermo de cancro, hasta eso pode ser bo, non? Se está un pouco máis alegre, pois eso tamén pode axudar a levar mellor a enfermidade, non? Vale, non cura, é simplemente, evidentemente non cura, simplemente mellora a calidade do paciente, non? A pandemia, porque, bueno, sabedes que hai comunidades que aprobaron o uso do cannabis e o goberno central o paralizou, bueno, pois porque abre un certo, bueno, un camiño para a utilización do cannabis a nivel recreativo. E, bueno, esta sí que quería comentarlo, porque desta falase, non sei se vos sona, o calanchoe, falase como a planta milagro. Esta é unha planta, é moi curiosa, eu teño, curiosamente, pero non tiña nin idea, hasta hai pouco, vale. É moi curiosa porque nas follas van salindo unhas plantas pequeniñas que caen e nace unha nova planta. É así como cactácea, como... Bueno, non sei a palabra, crasa, non? É suculenta, como os cactos, vale? E hai xente que defende que cura. Na página esta tamén de Nosa Revolución
hai un montón de testimonios e, de feito, vendena, tamén unha planta. Eu non sei se se pode... Véndese como ornamental, esta podes utilizar como ornamental. Pero, bueno, e hai moita xente que digo que si eso supón deixar outros tratamentos é un perigo moi grande, non? E non hai evidencias clínicas ningunas de que funcione, non? Pois basease no boca a boca, normalmente, evidentemente, pois xente moi desesperada, entón, pois todo vale, non? Vale. Non sei se vos sonaba, non? Vale, e penso que non teño nada máis, así, bueno, de verdade, así. Escoítame, neno, deixa de chorar. Pon a túa cara o carón da miña, que axiña un conto para ti contar. Había un lugar lonxano, lonxano, onde os homes tiñan bestas e cabalos, e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Escoítame, neno, agora non durmas, que o berce está frío para teu deitar. Escoita este conto que vai rematar. En aquel lugar lonxano, lonxano, un día de maio ante a carballeira, sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. Agora, meu neno, xa que enceu o berce, durme que tua nai o avalará. E recorda sempre que contra a carballeira Sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente